Ás 9 desta mañá comezaba o goteo de persoas que chegaban ao edificio da Xunta en Pontevedra a recibir a terceira dose da vacina contra a COVID-19. Temos que insistir que a vacinación é a ferramenta máis importante para luchar contra a COVID, creo que o sabemos todos. Ata o vacinódromo pontevedresa chegouse o conselleiro de Sanidade. Julio García explicou que Galicia conta cun 93,4% da poboación diana, os maiores de 12 anos, coa pauta completa. Na área de Pontevedra e os Salnés este dato é do 94,57%. Con esa alta porcentaxe de población vacinada, está no orden do 6%, facendo números redondos, os que non están vacinados. Ese 6% de población non vacinada está a provocar un 20% dos ingresos hospitalarios ou un 50% da UCI. Polo tanto, creemos que sí, fundamentalmente por eles hai que facer o esforzo de que se vacinen. En canto ao repunte de casos que se está a dar en todo o territorio, García Comesaña recoñeceu que preocupa o eido educativo. Por iso asegurou que a Xunta ten todo previsto para vacinar os escolares tan pronto a Axencia Europea do Medicamento dé a luz verde. A última información que temos é que está a piques de pronunciarse, falamos o mellor de en torno de 2-3 semanas, e nós temos todo preparado para, en función desa decisión, comezar a vacinar a esa población canto antes. Vai depender das características desa autorización, a dosis xa sabemos cal vai ser, que vai ser 1/3 da dosis actual, pero estamos pendientes de si vai ter unha presentación diferente, si vai vir de xeito diferente. Estamos un pouco pendientes deso, pero dende logo preparados para facelo canto antes. Sobre a vacinación da poboación de entre 60 e 69 anos e do persoal sanitario que foi anunciada polo presidente do Goberno do Estado, o conselleiro reclamou que se clarifiquen os criterios de inmunización. Creemos que hai que seguir mantendo os criterios de planificación polo ben do proceso, que hasta ahora foi tan ben. Creemos que estas decisións deben seguir manténdose no ámbito da Comisión de Saúde Pública e non facelo en anuncios extemporáneos. En canto á campaña activa na actualidade, as persoas que non se vacinarán poden facelo dende xa nestes puntos de vacinación masiva. Non é necesario que pidan cita. Ademais, as autoridades sanitarias calculan administrar a terceira dose a uns 291.400 galegos de entre 70 e 79 anos. A eles hai que sumar os 124.000 que recibiron a monodose de Janssen.